Pontevedra quenta motores para a celebración do Xacobeo 2021. A Xunta de Galicia chegará a Cidade do Lérez unha programación cultural baseada na sustentabilidade, na descentralización e na participación. Con ese objetivo creouse o programa Xacobeo Cidades. A intención é que a celebración do Ano Santo do Xacobeo chega a toda Galicia, chega ás principais cidades, chega a todos os concellos, con independencia de que pase ou non o camiño, que as actividades poidan seguir unha vez pois pase o ano central, pensando xa no ano 27, e que dé participación a todos os axentes, non? Axentes culturais, sociales, etc. Coa intención de implicar a todos os axentes na celebración do Xacobeo 2021, o conselleiro de Cultura e o alcalde de Pontevedra mantiveron esta mañá unha reunión para definir a folla de ruta deste programa cultural. Un proxecto que contará cun gran evento central que se levará a cabo este mesmo ano. Todo parece indicar que será un concerto dun grupo internacional. O evento central pois é o que denominamos un chamamento ao mercado, no sentido de que, por parte neste caso da Xunta de Galicia, se poñerá a disposición dos diferentes produtores unha serie de recursos económicos que estamos ahora mesmo evaluando e cuantificando para que os produtores poidan desenvolver pois unha acción de promoción cultural en base pois ao estímulo que se vai plantexar neste caso por parte da Xunta de Galicia. Neste encontro, o alcalde de Pontevedra quiso poñer en valor o papel da cidade no camiño portugués. Ademais, Lores anunciou que por a disposición da Xunta de Galicia todos os espazos necesarios para desenvolver este programa cultural. Pontevedra é a capital do camiño xacobeo portugués a Compostela, dixeno ben, e ten cada vez máis importancia e queremos estar tamén nas actividades todas que se van a facer para que o ano 2021 sea un antes e un despois. A programación deste evento cultural estará definida nun par de meses. A partir de aí, o Goberno Municipal e a Administración Autonómica traballarán conxuntamente para desenvolver todas as actividades, as cales irán dirixidas a todos os públicos.